Ola, moi boas, benvidas unha vez máis a este Canto Conto. Hoxe estou noutro lugar, despraceime a unha illa do Caribe. No, do Caribe, no. Iba a facer a coña coa canción, pero non o pillou ninguén, só pillei eu, pero bueno, non pasa nada. Unha das nosas illas características maravillosas, a illa de Arousa. Estou aquí nada máis e nada menos cun perfil que reúne moitísimas cousas, que é moitas cousas e a un tempo. Ela é Lidia Queiruga. Hola. Hola. Boas. Boas, que tal? Moitas gracias por invitarme a charlar. Grazas. Eu, que me abriches as portas do teu fogar. Antes de comezar, imos vos dicir ahora quen é Lidia, atención, pero antes, dentro cabeceira. Queda tanto por cantar. Queda tanto por contar. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Hola Lidia, que tal? Boas, María. Sempre digo o mismo porque ese rollo de quen eres, definimos quen eres polo que faz, o que faz define quen eres, esa pregunta filosófica, pero por dicilo de alguna maneira, eu a ti, sempre que falo de ti, como Lidias hai moitas, por ocasións, sempre que digo a miña amiga Lidia, a fotógrafa, sabes? É como o apodo. Lidia, a fotógrafa. Pero máis concretamente eu no meu imaginario, cando penso en ti, vexo esa foto medio ilustración túa como fotógrafa, pero máis alá, o sea, unha persoa de fotografía e unha persoa de natureza. Ben. Se me relacionas así, está perfecto. Entón, está perfecto. Pero como te defines ti? O sea, quen és ti? Como dirías á audiencia quen és ti? Que faz? Profesionalmente, como fotógrafa, pero claro, hai que meterlle así como guiños, todos somos un remix das nosas vivencias, non? Sí. Entonces, claro, pues é que queda como moi típico decir ciudadana del mundo, porque é como tipiquísimo. Pero en ti igual non tanto. Pero sí me considero bastante exploradora do mundo. Das A que se debe eso? Ten que ver un pouquiño... Bueno, ten que ver, cada un ten as súas inquedanzas na vida. Quizás sí que eu fui unha nena de pensamento viaxeiro e terminei levando a cabo sendo adulta. Elexindo tamén a que te dedicas, que faz dentro desa profesión, porque no momento que decidín estudiar fotografía, o meu pensamento era moi artístico. Quero dicir, nese momento, sí. Miña nai a mí meteume en Belas Artes, eu pintaba, pastel, todas esas cousas. Acabo de enterar disto agora. Esta é a función que cumple o podcast. Sí, claro, que hai xente que vos coñezo, que somos amiguísimos, e de repente doulle ao rec e contades detalles que eu non sabía. Bueno, porque tamén son cousas de anos atrás, non? Da igual. E aí foi, pues, non sei, claro, dentro de todo eso, todo ese remix, pues, quería facer fotografía, pero tamén por outro motivo, porque eu era a típica nena que compraba xa a National Geographic. Non eras unha nena ao uso, Nunha aldea. Nunha aldea galega así de realmente poucas casas. Non sei quen motivou eso. O tema artístico motivou no miña nai, pero ese tema de exploración de diferentes mundos e países, non sei se xa era unha inquedanza miña ou veu de algún lado. Non sei. Eu só sei que reviso as revistas de cando era pequena e eran National Geographic. Os libros que me gustaban eran como libros todos de misterios, así, as pirámides de Egipto, el Triángulo de las Bermudas, la Isla de Pascua, era todo eso. Miro atrás e todo foron como un xermen de algo que despois creceu. Sí. Eso despois creceu.
E o tema da fotografía viña dado a que ti podes facer fotografía de modelos, podes facer fotografía publicitaria, social, pero cando eu era nena eu quería ser fotoreporteira. E quería viaxar por todo o mundo e dar a conocer diferentes lugares, animais que non se coñecen, culturas, mundos, para min eran mundos. E todo eso, pois, retratalo cunha cámara e pasear o mundo. E fun por esa vía intentando. E iso levoume pois, a un lado, a outro lado, a viaxar. E moi unida sempre á natureza. Estiveches en Santiago de Chile. Vivindo. Aí estuve vivindo. Pero bueno, sí que recorrín diferentes sitios a nivel fotográfico. E despois de ir a especializarme a Madrid, coñecín pois unhas persoas, hai destas persoas que aparecen e che cambian a vida, e coñecín unha parella que se habían ido a Santiago de Chile, el chileno e a outra parella español, e a ambos os dous lle foi moi ben. En ese momento Chile estaba moi reconocido, eu empecé a mirar a nivel de natureza, bueno, Chile a nivel de natureza era se te va la olla. Loquísimo, sí. Loquísimo. Tanto norte, centro como sur. Entonces, bueno, aí me volvín loca con ese tema. Metínme na cabeza que eu tampouco podía pasar dos 30 anos sin saber o que era vivir fora do meu país. Me parece unha vivencia fundamental. Saber o que é emigrar, saber o que é resolver, sacarte as castañas do lume estando fora, e poñerte tamén na posición pois, da xente que ven de fora, e ter esa vivencia. E alá me fun. Decidín que deixaba todo, deixei todo en Vigo, e nese momento estaba con parella, e decidimos marchar. E cheguei a Chile con un visado para 3 meses. En 3 meses, non sei, ese país é máis largo que un día sin pan. En 3 meses podes ver, non sei, o 5%, o 3%. Entonces, bueno, foi cando decidín quedar. E ampliar, facer como unha reportaxe intensa sobre Chile que me levou, pois, 4 anos e medio. Puf, que se di pronto. Pero bueno, foi unha vivencia espectacular, porque ao final non só foi a nivel de fotografía, sino que aprendín o que era ser emigrante, resolver todo, lidiar con emigración, sacar residencias, todas esas cousiñas, cando estás nese ínterin que non podes traballar, nin podes todo burocracia. E despois, pois, abrazar unha cultura que non é a túa. É que todo, o sea, decir, está ben ás veces eso, experimentalo, porque sempre se fala, cando quedamos donde nacemos, é moi fácil falar de quenes veñen de fora, pero ás veces vivilo non está de máis para saber un pouco como é. Realmente, tamén, non sei, isto pasa en moitas casas, a todos nos pasa, non? Todos temos familia que emigrou. Sí. No meu caso é toda unha familia de emigrantes, a parte de meu pai foron máis hacia o lado de Estados Unidos, e a parte de miña nai foron para dentro de España para as Canarias, pero foron para Marsella tamén, e todo o mundo emigrou. E eu vin todas esas cousas, vivencias, esas maletas de cando era pequena, e viñan con maletas cheas de cousas e che contaban de como era o mundo. Entonces todo eso alentaba as ganas de querer salir, de querer vivir, pero tamén tiña bastante claro que eu non quería replicar a vida de meus avós, que o que fixeron sempre traballar dunha maneira moi honrada, pero fixeron a súa vida fora de Galicia, ca ilusión infinita, eterna de volver. E iso tamén o vin toda a vida. Entonces volveron cando xa eran maiores, que xa non podes facer todo o que querías facer. E esa frustración tamén ya vin a eles. Entonces dixen, bueno, eu vou volver a Galicia cunha edad considerable para como volver a empezar, pero quero emigrar, e quero saber o que é estar fora, moverte, e todo eso creo que debería ser obligatorio para todo o mundo. O sea, as vivencias que tes aí son moi, moi fortes. Gustaríame que, se che parece a ti ben, claro, que compartas a experiencia de volver. Porque parece que ir é moi difícil e que volver é moi fácil. No, ti xa sabes que no. Sí, no, pero por eso eu creo que algo que me gusta deste podcast, faltábame ahora o cigarro e poñerme en plan... Total, en plan, sabes? Que me gusta deste podcast,
que me gusta deste podcast é que além de que sí, pois podo falar contigo, que eres unha persona interesante, que tes moito que contar, que pero hai detalles, sobre todo de xente como a ti, que eu digo, é que este detalle pareceme moi interesante. E son detalles que, por exemplo, eu vin a través porque somos amigas e de acompañarte nese proceso, entón a través dos teus ollos vino, pero ás veces pois se non tes, sabes, a forma de velo, pensas que as cousas son dunha maneira que non se corresponde moito. Mira, é complicado de explicar o sentimento que tes. De feito, por exemplo, pois teño un irmán, no, que está en vías de tamén querer volver, e xa é como un preaviso. Oye, o primeiro ano vai a ser moi difícil. Eu creo que esa frustración camiña entre o primeiro e o segundo ano se mantén. Ao principio, creo que os 3 primeiros meses son como de vacacións. Son vacacións. Ti chegas, estás visitando a todo o mundo, a túa vida volves ao sitio onde eras pequena, os amigos, todo, a familia, queres recuperar tempo perdido, non vistes crecer aos primiños, unha serie de cousas. Volves á playa onde te sentabas, ao bar onde che gustaba tomar a caña, e todo é como, uau, vivencias maravillosas. Pero de repente xa ese momento de cositas nuevas, pois vanse acabando. Claro. Vanse acabando, e hai que empezar a vida de repente nun sitio que tiñas, eu sinto que eu tiña idealizado. Claro, é o que acostuma suceder. Eu sinto que eu tiña idealizado, quero moitísimo, porque claro, Galicia, a natureza de Galicia, o olor a mar, meus pais, despertar, o galo cantando, non sei, todo, Queiruga, a miña aldea, deseaba tanto, chorara tanto, o sea, porque cando estás fora, eu cheguei a un límite que quen este escoitando isto este fora saberao. De repente había un gaiteiro que na Plaza Italia eu vivía na Plaza Italia, que creo que era a Plaza da Liberdade, me parece. Perdonade se hai algún chileno ou chilena escoitando, pero creo que ahora é a Plaza da Liberdade. E viña cada moito tempo a tocar un gaiteiro, que tocaba fatal, ademais. Pero da igual, cando sonaba ese gaiteiro... Era unha gaita desafinada. Da igual, pero era unha gaita. Nese chorando. Choraba. Como unha porca. Pero choraba, as lágrimas caían así. Eu dicía, Dios mío, este sentimento, esta morriña é real. O sea, ese sentimento era real. De chegar a pagar verdadeiras barbaridades. Eu recordo unha vez pagar un billete de avión da necesidade tan grande que tiña de vir á casa... Non recordo, pero non sei se eran 1.800 ou 2.000 euros por vir, porque era Nadal tamén, non? Entonces claro. Quería estar cerca, levaba moito tempo lonxe. Entonces xa cando empeza esa cousa aí dentro, ese ruxe, hai que volver. Pero volvendo ao punto. Volvendo aquí, pois de repente, xa non estaba acostumbrada, digo, cousas que empezaron a pasar. Pois viña de Latinoamérica, en xeral, que Chile non é o que creemos, así de color, salsa e non sei que, non é iso, vale? Pois é algo moi diferente. Perú, Chile, Argentina, vixo moi diferente a Centroamérica. Non é esa explosión de color. Pero aínda así, a min chocoume moito vir de un sitio onde a xente era tan agradable, e de repente sentín que nós éramos moi toscos, moi cortantes, moi brutos, moi serios, a forma de falar chocábame hasta que dixéramos tantos tacos, sabes, tantas palabrotas, xa non estaba acostumbrada a eso. Despois o frío tampouco estaba acostumbrada, a chuvia infinita, quería que chovera, pero xa non tanto. Sí, antes o mar, o cheiro a sal, o Empecé jalo cantando polo día, a cicloxenes explosivas a golpe de domingo. Sí, xa, pero era como basta. Que bonita Galicia. E despois era como, claro, despois tamén houve un choque importante, como, non sei como decilo para que non sone mal, pero era como que me sentía máis valorada fora. Eso, como que nome lle podemos dar a eso, Lidia? Porque eso non é só cousa túa. Sabes, estaba máis valorada fora, che creí, o sea, como que che creían máis, tiñas máis peso na palabra, no facer, no que cobrabas. Será un mal generalizado, porque, quero dicir, aquí sucede igual, moitas veces, o sea, creo que será algo generalizado do ser humano, pois será, de darlle máis valor ao de fora que ao de aquí. porque eu digo, pero como me foi máis fácil, o
O sea, empecé vida en varios sitios, ¿no? Como dame igual que che diga pues Madrid, que che diga Santiago de Chile, que empezar nun sitio é difícil, porque empezas Sí. de cero, porque non conoces a Sí. ninguén, porque tes que marcar o camiño, buscar casa, buscar vida, buscar traballo, buscar todo. Pero en comparación de todos os sitios nos que vivín no mundo e empecé vidas, para mí o máis complicado foi volver a casa e empezar unha vida aquí. Foi tremendamente difícil. Primeiro moi frustrante, e despois deime conta que quizás tamén a nivel profesional o camiño estaba en emprender. Porque Galicia está moi complicada o tema profesional. E se nos movemos quizás dentro do mundo audiovisual, eu que vivira pois en Madrid, a oferta de traballo audiovisual en Madrid é potentísima. Sí. Potentísima. Sí. Entonces, pois non o encontrei tan difícil como aquí. E si, foi difícil. Si xa despois o levo a cuestións personais que nos pasaron a todos, que apareceu unha pandemia ou que te divorcias, É que te que é verdade separas, que ou que non sei. ademais a pandemia, sí, é que é un golpe detrás do outro. E entonces verdade. foi como, ala, chega, pum, empezas, cando empeza todo un pouquiño, e aprendes outra vez a xogar ás normas que hai aquí, e a como nos relacionamos, a miña propia cultura, que eu esquecérame de como nos relacionamos, quizás tamén incluso na festa. Sí. Eu xa viño con outras formas. Unha vez que me adaptei, e que dixen, moi ben, volvemos a empezar, bum, aí chegou a pandemia, dinamitounos a todos. A mí, no meu caso, sumouse unha cuestión tamén de saúde, e foi como un fora de xogo total. Foi moi, moi difícil. Hasta o punto que pensei moitísimo en volver a marchar. Pero, bueno, despois tamén está aí como un orgullo propio, non? Orgullo propio de, pues, non vou marchar, veña, eu vou no intentar. Eu vou no intentar. Claro, intentei no desde a vía do emprendemento. E aí estamos. É que estou pensando por onde che quero atacar. Pero sí que é certo que, é dicir, moitas veces e dá igual, non, é dicir, falo en xeral, non? Cando saen aí as personitas de poder nun ambón ou diante dun micro dando titulares, porque ao final das un titular, o que se dis axuda de non sei cantos mil euros, e depois ves e dis non é axuda para 2000, sabes, é axuda entre este ano e sabes, ves os pormenores e dis ti, sabes, non ten nada que ver o titular do que realmente é o rollo. Pero por eso me fai gracia que ás veces sí, o regreso sabes, dos que marcharon a traballar fora, tal, que regresen e non temos, é dicir, falo xa a nivel galego, porque non sei, igual en outras comunidades autónomas non sei como é o asunto, pero é dicir, non temos como un mecanismo, un algo de axudar a esa readaptación, non, as persoas que regresan, non, unha axuda. Cando falo de axuda é que aquí hai xente esa é outra, que cando dis que necesitas axuda, cando lle dis un acompañamento, cando lle dis aos políticos que necesitas axuda para algo, eles interpretan que é soltar pasta, e ás veces é que, tío, non necesito que me rejes con pasta, que igual necesito que colabores, que, sabes, que vayamos da man, e non precisamente hai cousas que se solucionan regando todo de sí, pasta. Non é cuestión de cartos, é cuestión de que ti chegas. A maioría das veces, se decides volver, é verdad que ves cun capital, porque non volves así como... Claro. Diste, volvo con 30 e pico de euros cunha man diante e unha man detrás. No, sí. Volvo á miña terra con unha intención de vivir na miña terra. Pero ora, como podo sacar a vida adiante cando vivo nunha aldea, no rural, e non me dedico nin á agricultura, nin me dedico ao mar, non me dedico aos sectores principales que hai no rural? Entonces, como podo facer? Como lle podo dar a volta? E aí falta acompañamento. Sí, porque moito falamos do slogan, non? De emprendemento no rural e tal, máis do mesmo. Hai axudas, que sí, que hai axudas, pero ao final é un pouco máis do mesmo. Vale, ti dasme cartos, pero, ben, eu teño estes cartos, igual podenme valer, a unha axuda sempre van ser, pero que ás veces de pouco sirve esa axuda se eu non consigo traducila nun mecanismo que me permita darlle forma a ese medio de vida, non? Ao final, é dicir, sempre se fala, cando falamos do problema da vivenda, hai xente na súa ignorancia que pensa que
o problema da vivenda simplemente se limita a que queremos vivir todos na cidade. Entón, que como queremos vivir todos na cidade, non hai suficiente oferta para tanta demanda. Eu non sei se serei eu que vivo no mundo de Yupi, que non teño pretensión de vivir na cidade, sinto que a nivel galego o problema está xeralizado, e incluso se nos plantexamos, é dicir, se ti queres vivir no rural, implica que tens que facer a túa vida profesional, sabes? O sea, dicir, tens que poder desenvolver a túa faceta profesional para poder tamén ter unha vida no rural. Exacto. É dicir, parece que o que estou dicindo é super evidente, super básico, pero creo que non lle entra na cabeza a xente. É dicir, para que a miña vila, por exemplo, Arzúa, pois non acabe deshabitada, sabes? Ou que Andía Arzúa di calquera, tedes de alguna forma que convencernos de que nos quedemos. Para convencerme de que quede na miña vila, non é que eu diga, Santiago é máis atractivo, Coruña é máis atractiva porque son cidades. Non, pois para min sería máis atractivo pois que poidas favorecer a que eu poida desempeñar a miña labor profesional dende a miña vila, que eu poida habitar na miña vila, é dicir, que teña opción acceso a vivenda na miña vila. Eso é que ahora mismo eso é un tema porque eu estou facendo a vida entre a Illa de Arousa e Porto do Son. Entonces, podo ver a realidade tanto dun sitio como do outro, son dous sitios rurales. Eu creo que me sería a vida moitísimo máis doada se vivira na cidade. Sí. Pero a miña elección é vivir no rural. Eu esa outra parte xa vivín e eu non quero seguir vivindo no formigueiro. Non é... Xa utilicei o formigueiro cando o necesitaba. Do formigueiro tamén sacas moitas cousas, quero decir. Sí. Hai moitísimo traballo cando estás experimentando, aprendendo. Claro, hai moita máis oferta cultural, cousas que che expanden a cabeza, vale? Estudiar e vivir e salir. Pero unha vez que todo eso xa che encheu, o modo de vida da cidade hoxe en día, ca cabeza que teño non o entendo. Non é para min unha elección nunca volver á cidade. Ahora, vivir no rural faise carísimo. Porque se fai carísimo ao nivel de que te tes que desplazar. Vives no coche. Todos os que vivimos en Galicia sabemos que vives no coche. Si vives no coche, e ainda se dixeras ti, sí, pero as casas están máis baratas, o vivir é máis barato. Pois eso era cando eu era pequena. Cando eu era pequena que te collías un alquiler na aldea e che cobraban, hasta che daban as gracias, igual hasta non che cobraban, con que me manteñas a casa coidada. Hoxe en día, aquí, claro, neste escenario as cousas ocurren por moitos motivos, non? Desde a chegada de negocios tipo Airbnb, que lle dou a volta a todo, os apartamentos turísticos, desde que a xente entendeu que ademais de vivir do mar podía alquilar, comprar un pisiño e utilizalo para alugalo, co que ganaba no verán daballe para todo o ano. Que eu só digo cousas, non xudgo a ninguén. Quizás ao final, claro, é que é como que tamén eu vou moi en contra diso, pero tamén sei de moitos casos e hai casos que diste, claro, que faría eu no lugar desta persoa, sabes? Claro, é que o problema é que ao final isto é non sei. Eu, por exemplo, ahora vexome na búsqueda levo 2 anos, vémonos na búsqueda, pois non sei, unha parella, que somos unha parella xoven, queres empezar a vida, bueno, pois o feito de que non queremos vivir en cidade é como genial, porque nos dá igual que rural, e queríamos unha casa. Pero bueno, é que os precios están como se estuveras buscando en Madrid. Isto é imposible. Así non podes facer unha vida. De que maneira se me convence a min para poder quedar neste lugar, pagar os impuestos neste lugar e fomentar traballo aquí, si é dificilísimo. Claro, que mira, isto a min ao final a discusión moitas veces é a xente que ten algo di, sabes, como que, porque é como que lle atacas de onde sacan un beneficio, bueno, cada un fai o que pode, non sei que a tope. Só me fajo a pregunta de si xa sucede en algunhas cidades, vas a grandes capitais ou non tan grandes, é dicir, vas a Lisboa, Porto, incluso centro de Santiago, xa, etc. E chega un punto no que, pois, por exemplo, Santiago é unha cidade universitaria, agora mesmo os universitarios flipan
flipan para meterse, eu que sei, non sei en que condicións estará algún, non sei en que condicións estará, sabes? O sea, é dicir, unha cidade que históricamente tivo un ADN, o sea, poño o exemplo de Santiago, pero que está sucedendo en todos os lados. É como que empeza a perder o seu ADN, é dicir, hai cousas, é dicir, é como que ao final imos convertir as cidades e as vilas van polo mesmo camiño, porque, por exemplo, a miña vila e outras tantas da miña zona van polo mesmo camiño porque si non temos un interese turístico concreto, é dicir, non temos mar, por exemplo, non é o que sucede nesta zona de mar, que esta zona é, pois claro, é máis polo tema do mar, vacacións, isto todo, e a miña é máis polo camiño de Santiago, sabes? Entón, parece que a oferta nunca remata, porque canto máis a demanda nunca remata, porque canta máis a oferta se pon sobre... Eu chego a un punto que digo, guau, pero que a cantidade de opcións que hai, realmente hai tanta demanda para que, sabes, para que a xente non quede con negocio a dúas velas. Pois dar dá, porque mal non se abre un, mañá ábrese outro, e de alguna forma están gañando cartos, entón dis ti, non sei, vale, hai esa demanda, o sea, ao final é un desequilibrio no mercado, pero que sucede? En que queremos convertir as cidades e as vilas? É dicir, ponimos a xente que non somos propietarios de nada e ao final que ou intentas xa non adquirir unha propiedade, que ahora mismo en vilas que nin fu nin fa están a precios completamente desorbitados. Imos estar todos construindo novas casas en, sabes, chega un punto no que dis ti iso ou buscas alternativas realmente, pois eu que sei, noutros países que estén a outra onda, que faz, sabes? Entón, é dicir, eu sei que é unha reflexión moi complexa, pero sí que é certo que ás veces cando hai discusións eu vexo, como vin aí atrás, non quero mezclar as churras cas meninas, como di un que eu sei, pero claro, a xente que se pon á defensiva é como aí atrás houve unha discusión co tema de Altri, un señor, mentre a xente estaba Altri non, tal, non sei que, nun rollo de comentarios en redes, un insulto, vale, insulto, coma, Altri sí, que é como rollo de podes dicir Altri sí, que eu non che vou insultar a ti, ainda que non estea de acordo contigo, pero xa empezas insultando Altri sí. Entón, claro, a xente dicíalle, como que Altri City estás a favor entón desto da contaminación de outro tal, non sei que, e o señor contestou o rollo de eu teño non sei cantas hectáreas de eucaliptos, entón dixen, claro, vai dentro do seu interese. Pero ese é o egoísmo do espolio, é o egoísmo do espolio, totalmente, que, ademais, o ser humano, en xeral, e o galego a tope, de, coño, para que os leven outros, para eso collo eu, para que isto primeiro vou eu. Eu creo que tamén a miña e a túa se cadras un pouco mentalidade pobre, porque se tiveramos mentalidade rica, íamos noutro rollo. Non sei que decirche, porque se pode, porque igual eu con esa mentalidade, pois tamén teño non sei cantas hectáreas na familia, que se o xuntas todos os montes que veñen de uns e os montes que veñen de outros son hectáreas, podo tomar a decisión de decir, bueno, pues, todos os eucaliptos, sin embargo, sentámonos, meu irmán máis eu, que facemos con todo isto? Pois non podemos cambiar o mundo, pero podemos cambiar o noso mundo. E que fixemos? Algo que animo a todo o mundo, se o estás escoitando, e tes un agro, pois o que se pode facer é tal cual, dalle os eucaliptos a que nos queira, sacas todo de aí e volves a recuperar bosque autóctono. Non podemos coller grandes extensións, pero aquí en Galicia todavía moitos temos, pois eso, terras que non sirven para construir porque é monte. É monte, non é urbanizable, gracias a Dios, e entonces podemos recuperar. Nos levamos fai 4 ou 5 aniños que o fixemos e agora xa tives eses montes que sacamos todo eucalipto e é unha maravilla. Cando eu sea maior voume poder sentar. Outra cousa que non sabía, que lle tiña que dar aquí ao rec para... Pois eso xa vai a ser trociños de monte autóctono que eu, cando sea unha señora maior, me vou poder sentar debaixo desos carballos que me van a dar sombra. É algo que quizás podemos facer entre todos, pero sempre vai haber que encolla ese monte e de repente este escoitando isto e diga, pois vamos a facer isto con noso.
e vai a dar, e vai contar a seu avó, quizás, e seu avó lle vai a decir: que dis? Isto é para poñer eucaliptos unha vez, 2 veces, 3 veces, 15 veces. Xa. Porque non está pensando noutra cousa máis que no carto. Sí. Pero se tes unha visión máis xeral sobre o mundo, o planeta, a biodiversidade, o respeto, os animais... A diferencia do ser humano, hai dous tipos. É que eu creo que cambiou un pouco o rollo entre o... Que non digo que sexa sempre, o sea, decir, hai xente que sí, que obviamente fai o que pode para sair adiante. Pero eu creo que cambiou o rollo de os nosos antepasados. Mesmo eu penso, por exemplo, nos meus avós, que sempre fixeron o que puidaron co que tiñan e non tiñan moito. E tiñan unha mentalidade moito máis, sabes, o sea, xente que nunca lle sobraba, sabes? Tiñan unha mentalidade moitísimo menos egoísta que agora mesmo, que igual pode sí, estálo pasando mal, pero é como que temos unha mentalidade moi despiadada, moi de, no, yo lo mío, e venga, e yo... Porque nacemos nunha época de benestar, realmente. Eu sei que é difícil, e eu, por exemplo, hai días que eu paso mal e se me viñera o demo a facer unha proposta, pois igual dubidaba, sabes? Porque somos humanos. Cantas veces, cantas veces. É dicir, non digo que a miña ou a túa forma de pensar sexa mellor, nin sexa a correcta, porque non son nadie para xulgar. Bueno, pero hai formas de vida máis respetuosas que outras. Eu considero que é, bueno, é dicir, non, que ao final que non se trata tanto de xulgar ou así, pero sí que as mesmas persoas que por un lado pensan no carto, venga negocio, turismo, venga batata, son as mesmas que escoito queixarse de que a xente marcha, e que non sei que, e que de tal mes a tal mes non hai moitas cousas están cerradas, e que non sei que canto. Que queres? Non o podes ter todo. Ou montamos parques temáticos para turismo, ou montamos vilas. Eu, personalmente, creo que podería haber un equilibrio entre a explotación turística e as vilas. Que pasa? Que ese equilibrio é como se ti nunha vila empezas a abrir bares, se tes máis bares que ciudadanos, igual tes un pouco un desaxuste. Pois se ca vivenda pasa o mesmo, non sei, que me escoite dirá, tía, non tes nin idea, tal, non sei que... Pues igual, non tes nin idea, pero tes opinión. Claro, aquí todo o mundo temos opinión. Non teño idea, pero teño vivencias e tal. Entón, quero dicir, é así, entón, é dicir... Mira onde estamos. Eu, ahora mismo, collemos o coche, damos unha volta en torno á illa. A min dame pena. A min dame moita pena. Porque podo che enseñar sitios donde antes había bosques, pinares maravillosos, que foron todos talados para montar villa non sei que, a xente de aquí saberá, todo por ali. Entonces tes aí uns mamotretos enormes, sustituindo todo o monte que había antes, valeiros, así, un edificio, un detrás de outro, non hai nin unha sola luz. Mamotretos de edificios, a xente que vivimos aquí, e ainda me parece peor por os que naceron aquí, porque hai xente que naceu aquí que non pode replicar a vida de seus pais nin de seus avós para nada. Xa. Sabe, non poden armar unha casa, non poden buscar nada, non teñen onde alugar e se teñen que ir daqui. E despois, a outra cara da moneda é que, pois, hai unha serie de pisos, edificios e de todo o que se fixeron que só os ves cheos 2 meses no ano, xullo e agosto. É que a min sabes que me dá rabia diso? Eu ás veces penso, non? É dicir, digo, se me sobraran os cartos, pero infinitamente. O sea, é dicir que nunca xamais me teño que podo queimar cartos, vale? Eu penso, por exemplo, no tema dos yates, non? É dicir, o rico que marca un yate, vale? E só pasa nel 15 días, si chega a pasar nel, vale? Ou sobran os cartos e merco aquí unha casa, aquí, porque quero que sexa miña, que sexa en propiedade miña, para vir aquí pasar 15 días que son os que podo vir. Vale, sobrarán os cartos, bien, pero non vou estar aquí máis que 15 días. Si físicamente eu só podo estar aquí 15 días, non sería moito máis sostible e tal, claro, que eu veña aquí a un hotel 15 días, quero dicir,
que sei que a xente dirá, joa, que estás dicindo tonterías tal, eu digo, jo, pero é que Más é sostible que sería. temos esta obsesión de que ten que ser todo noso, queremos estar en moitos sitios a un tempo e non podemos, é dicir, tío, Bueno, tamén o español, nós como españois temos moito tema ca propiedade. Cando ti te moves polo mundo, como fales con xente do norte de Europa, olvídate, ali non teñen ese concepto da propiedade como temos nós. eu non o tiña e teño ahora de 2 anos pa aquí, non o teño a nivel o sea, a nivel sentimental nunca me sentín tan é dicir, non teño a necesidade de ser propietaria, sabes? Non teño a necesidade de quero ter cousas. O que queres é ter a estabilidade. Claro, eu vendo o panorama que hai e tendo en conta que a economía non sei por onde vai a ir, pode ser que isto por algún lado terá ou que reventar ou que buscar algunha forma de ter unha certa, non sei, é dicir, a nosa xeración algo imos ter que facer ou imos estar debaixo dun barracón toda a vida. Ten que haber algunha solución, Claro, non sei cal vai a ser. porque despois a nivel dende arriba moito se di que esta generación que non ten fillos, e como decía unha en internet decía, ¿dónde lo meto? En el horno, porque en el horno lo puedo meter unos meses, pero después crece. Y en la bañera lo meto. É que, sabes, sí. unha tipa que vivía nun piso de... É verdad, que si tiña un fillo era para metelo nun forno. É que a porque- cousa cambiou moitísimo. A cousa cambiou moitísimo. Pero igual tamén, eu outro día falábamos, este é un tema que creo que está na rúa, todo o mundo falamos sobre isto porque todo o mundo temos problema sobre isto. Tamén en moitas cousas está quen opina de que, claro, que todo foi moi rápido, que agora tamén queremos todos vivir solos e independientes, porque se nos vamos 40 anos para atrás e nos vamos á época de nosos pais, non empezaban sendo independientes, non. Casábanse e iban ou pa casa dos sogros de uns ou pa casa dos outros, empezaban a vida cas familias, eran esas casas cheas de xeracións, que estaban os avós, os pais, tiñan os fillos, entonces claro, pois todo o mundo tiña casa. Claro que todo o mundo tiña casa porque vivían todos xuntos. Sí, por iso ahora mismo vas polas aldeas e ves esas casas de 20 habitacións. Entonces era claro, esas casas de 20 E ahora pensas e habitacións dis, ponde vou pon a casa destas. cunha persona ela sola, moi difíciles de manter, a maioría están pechadas. Sí. Ti poste a mirar para querer alugalas, o 50% son de familiares que están nas Américas. O sea, é que che piden por elas E un que millón de despois euros. os outros, o outro tanto queren facer a súa xubilación con un aluguer. Eu vou che dicir unha cousa, eu teño dous, un interruptor para arriba e un interruptor para baixo. Se pos dunha maneira, o meu interruptor é intentar vivir como nunha especie de burbulla que é el hoy. e non é como se non houbera un mañana, no, pero é un pouco de voume limitar a pensar como moito na próxima semana. Sabes, e depois de repente teño outra fase do interruptor que é como se a miña alma salise de min e tivera unha perspectiva super global, super moi alén do tempo e así, e se, cando collo esa perspectiva unida, pois igual a que poida escoitar algún dato na radio ou algunha cousa ou así, eu non o sea, paso a noite mal, o sea, non durmo e cun, o sea, antes sentía ansiedade e angustia e agora sabes que sinto? Moitísima tristeza, porque xa non teño, sí. o sea, eu e non o dixo por dar pena, quero dicir, sei que non son a única porque algo que tamén me fai sentir moi triste é que todas as miñas amizades o tema de conversa é exactamente o mesmo, estamos sempre falando do mesmo, estamos todos igual, que non sei que facemos, que estamos tardando en montar unha comuna entre todos, ou unha canción bastante guai miña que é Prenderlle lume á vila. Adoro esa que canción. igual algún día vou Adoro. facer unha quedada literal e que me lleven presa, pero que arda mucha gente primero. Estou dicindo isto está quedando grabado. Sí. Porque igual hai cosas que teñen que arder. Sí, @policía. O asunto é que eu agora, cando penso
de forma global, non, pois penso nun futuro, penso nun tal, porque claro, ti pensas nun futuro en base a como estás actualmente. Non sabes, mañá podes estar moito mellor ou podes estar ainda todavía peor. Ainda está así. Sabes, é dicir, non sabes para onde che vai cambiar a vida, ou igual morres pasado mañá, quero dicir, non sabes. Pero penso, non, nese futuro hipotético, e agora nin siquiera sinto ansiedade. Agora sabes que sinto? Sinto unha certa angustia, pero sinto moita póñome, Lidia, triste. Pero triste que de repente ainda me deu un ataque de tristeza hai un par de semanas, que é cando me puxen así de triste, é como a que pasei esa noite sin dormir, puxome super triste e ao día seguinte non quería salir da cama. O sea, que paso hai entre eso e a depresión? E sobre todo, de que é síntoma esa tristeza? Porque eu agora porque estou co interruptor en el que estoy viviendo en hoy e non estoy viviendo en mañana, sabes? Entón dixo cho así toda pancha, pero eu creo que esa tristeza realmente é como un síntoma de rendición, de que me dou por vencida, de que digo, esto es una puta mierda e non lo voy a cambiar, e nin por meritocracia, nin por matarme a traballar. A nosa xeración podemos nos matar a traballar para gañar un pouco máis e seguir tirando do carro como sea. Exacto. Pagando un alquiler de 8.000 euros ou comendo pasta todos os días. Pero porque estou hasta as narices, e aproveito este micro que me brinda aquí MJ Pérez para decir, estou farta de escoitar as tonterías de é que non tal, porque non buscades un traballo cual, é que non, mira, cariño, eu esta conversa teño con amigos que son funcionarios, teño con amigos que son músicos, pero que non viven de dar 4 conciertos, que se están partindo o lomo todos os días da semana a facer horas e horas de movidas. Eu personalmente, que estou farta de ver nas redes sociais cada vez que alguén que alzamos a voz de oi, como está esta situación, que che veñan, é que sodes uns perroflautas, serei Para nada, todo perro e todo flauta que ti queiras, pero cariño, eu non estou esperando a que a música me dea de comer. Eu tiro dun carro, que é a música, pero tiro á vez de 4 ou 5 carros máis. Aí está. Sabes? E aínda así, para mí a alternativa é super clara, é dicir, podería deixar de ser autónoma e ter un traballo que me paguen o salario mínimo. Realmente o único que iba a cambiar é que en vez de estar dedicando o meu tempo pois a facer cousas que me gusten, aínda que me sacrifiquen máis, porque ao final teña que traballar máis horas, estaría pois cumplindo un horario un pouco máis reducido nunha oficina, muriándome de lasco. Esa iba a ser a diferencia, pero a nivel económico non me iba a resolver. Non che iba a resolver. A non ser que me presente a un posto político. Mira o que che dixo. E aí o deixo, porque xa non me quero quentar. Eu outro día estábamos falando desto, porque é o que estás dicindo ti. O sea, esta conversación está na casa, en todas as casas. O sea, a nosa xeración un poquinho por riba, xeración un poquinho por abaixo, todos temos o mesmo problema. Tíamos esta conversación cunha amiga miña que son 7 irmáns. Ti fíjate como cambiou, 7 irmáns. Seu pai foi pois dos típicas personas que se foron, que emigraron nese momento de Ourense e se foron a traballar a Citroën, a Vigo. Ese señor, co sueldo dese señor, criáronse 7 fillos, a muller, a vida, a familia, compraron un piso, compraron un coche, tuveron unha vida, deronlle estudios a todos, o sea, era como, aí os ten criados a todos, fixo unha vida, está jubilado, ten pensión el, pensión a muller, o sea, eso é imposible na nosa xeración. O sea, é imposible. 7 fillos con un sueldo toda a familia. Porque cando nós nos queixamos desto, que, sinceramente, xente, pa mí non é queixarse, pa mí é insistir en que hai unha situación que é insostenible. Que é un problema. Eu non quero que ninguén me regale nada, eu non quero que me veña mañá rueda con as chaves dunha casa, nin quen sexa. Non, pero poder facerte a vida traballando, pero poder facela. Claro, eu non quero que absolutamente nadie me regale nada. Tampouco, é dicir, tamén vexo a xente moi tranquila porque saben que van a herdar. Non é o meu caso. Ainda que eu fose, considero que ainda que os nosos antepasados romperan o lomo,
que eso tamén o falo con xente do noso tal. Hai xente que considera que lle deben algo. Que ten o dereito, E sí. é rollo de, mira, sí. unha cousa que seixas herdeiro, que igual teus pais collen no testamento, deixen yo a outra persona que poderían. Que o piso é deles, non que é teu. poderían totalmente. Sabes? É dicir, creo que os nosos pais xa... bueno, falo de min, creo que xa bastante me deron, que non, é dicir, é como que hai xente que pensa que nos deben algo, Sí, sabes? sí, É como, sí. me debes cosas, é rollo de, eso tamén é un rollo de, no, eu que quero, non quero que nadie, pero nin unha herencia, nin o goberno, nin nadie, nin axudas, me regalen nada. Que te podes facer unha vida co teu traballo. Cando se fala do problema da vivenda, falase de axudas, e eu digo, é que o que queremos é traballar e pagar, pois sexa, a nosa hipoteca, o noso lugar, o que sexa, punto, e comer. O sea, e o que se mejoraba é que cando se fala de, no, que non queredes sacrificio, non estás dispostos ao sacrificio. Sí que estamos dispostos, o sea, decir, non é cuestión de querer renunciar ao sacrificio. Sabes? É dicir, eu eso tamén é un rollo, eu quero me sacrificar, pero é que o rollo non é que eu diga, é que estou me queixando porque me teño que sacrificar. No, eu creo que había xeracións anteriores que ainda estás ti jodido, estás te sacrificando, pero sabes que estás aí como un, sabes, o sea, estás te sacrificando porque estás sacando uns cartos ao mes, con esos cartos pagas isto, pagas o outro e sacas adiante unha vida. E agora eu teño como a sensación de que ata que punto eso é suficiente. E tendo en conta de que a meta, por exemplo, no meu caso é a ver se me dou sacado adiante eu a min mesma. Imagina se teño 4 fillos e así, e eu non me podo queixar porque teño compañeiras que sí que fan auténticos malabares para sacar adiante unha familia, etcétera, etcétera, sabes? Entón, é dicir, que non quero afondar moito nesto, pero deixar claras esas cousas, que estou moi farta do tema de que si perroflautas, que si non queredes traballar e que si non queredes sacrificarvos cando... É dicir, eu o que quero é, aínda que este hasta as narices de facer horas, que mañá levantarme sentindo que vale a pena. Que vale a pena. Que vale a pena. Exacto. E no día no que eu son o despertador e sinto que nada vale a pena. E que estou triste, pero triste hasta o punto de que, tía, estou igual editando fotos dicindo me quero morir, que sabes, o sea, sabes. Eu creo que para todo o que facemos é moi importante, para todo na vida é moi importante ter ilusión. Ilusión. Falemos dunha relación, sí, ou falemos de eso, de levantarte todos os días, por que traballo, para que traballo, ¿no? E ter esa ilusión de algo, cada un o que queira conseguir. Pero é dicir, bueno, pois eu levántome, fago o meu traballo, gústeme máis, gústeme menos, pero con isto podo pagarme a miña casiña, perdón, podo pagar isto, podo pagar o outro, estou cuberta nas cousas básicas e podo facer unha vida. Pero si xa non hai ni siquiera esa ilusión, porque ti sabes que vas a traballar, vas a ter un soldo, pero non che vai a dar nin este mes, nin o siguiente, nin ves expectativa de cambio. E cando pasan os anos, que non é os meses. Aí está, ves pasando o tempo, os meses, os anos, de repente veste que pasastes dos 20, 25, 30, 35, de repente tes 40 e diste caramba. Sabes? E ves que non o das conseguido, é como que che teñen esa zanahoria, eres o conexiño que vai aí detrás, que ves que nunca vas a chegar a comela. Que nunca vas a chegar, é que pasado mañá eres unha jubilada, con unha jubilación de mierda, e que faz cun alquiler de 800 euros? ¿Sabes? Si tienes unha pensión de 850, sabes? O sea, aí está. Eu ahora mismo véxome, Dios, cumplín este ano 40 anos, e está esa frase aí atronadora, esa frase que ven como da traxa, donde che din, con 40 anos tes que ter a vida feita. Si, antes, si, con 30 tamén. Tes que ter a vida feita. O sea, con 40 anos xa fixeste la saca, xa te la vida feita, xa te la casa, xa te... A min esa frase é demoledora. Tamén che digo que me pareceme, é dicir, o de aplicar o que era hai uns anos a actualidade para non nada. nos leva a non nada. pode levar a nada, iso fundeche a cabeza. E despois como... por eso digo, sigan ustedes, señores políticos, discutindo sobre a natalidade e estas cousas.
que bueno, en fin, non vou entrar por aquí porque se non empezo a queimar moitísimo. Pero é un tema que sí, que é bo debatilo. Sí. Ademais, agora xa non é só o que se queira debatir, é que salen todas as conversacións porque é un problema. Eu, para min, é un tema cada vez máis recurrente e bueno, xa fixen no seu momento prenderlle lume a vila, non digo que o próximo disco vai a falar disto en bucle, pero home, eu é o que dixo, eu é rollo de, é dicir, eu agora pois, conteiche isto aquí en total confianza porque ninguén nos está escoitando, pero é que non, é dicir, onde me escoitades a min, imaginade, cambiando 4 palabras e 4 datos, é o tema de conversación continuo con todas as miñas amizades. A algunha personita vai un pouco mellor por X circunstancias e porque pois, lle poidaron axudar aquí a la tal. Bien, pero son excepcións. É dicir, a maioría estamos diredes, pois como todo o mundo. Eu digo, sí, como todo o mundo, pero sabedes como están as cousas. En fin, como di miña nai, quen non rouba nen herda está sempre na merda. Mira, que frase esa. E pobre de vós que fagades algo con isto porque xa o metí nunha canción e está registrado, así que cuidado, amenaza. E ves, pois, ahora que falamos da vivenda, aínda toda queimada que estou, fixe unha canción bastante alegre falando disto e metendo esta frase. Bueno, ti tes cancións así alegres. É un merengue. Estás cantando penas, pero ritmo de cumbia. Que facemos? Que hago? Súper, me mato, me corto las venas. Sabes? Hai que, mira, este tema, isto da vivenda, é tan frustrante. A ti dache tristeza, a min enfádame. A min xenérame como unha raiva, un enfado. A min enfádame, pero eu xa estou modo de me doi por vencida, matadevos todos. Eu entro en furacán, aí a ti che xenera tristeza, a mí me enfada. Porque ademais ti queres buscar, ves as posibles solucións, ves que non van a ser reales, porque aí chocas co mundo capitalista, cunha serie de intereses moi grandes, isto non vai a ser agora, nin un corto prazo de tempo. Xa, entonces enfada. E se ves a tendencia interna, eu, sabes por que me deprimí, entre outras cousas? Porque, claro, se escoitas un pouco os economistas e estas cousas, e estás un pouco ao tanto deso, sabes, que eu, por moito que me chamen perro flauta, igual teño máis oído posto na economía e en estas cousas que ese señor que dos eucaliptos que me chama perro flauta, sabes? Yo seré pobre, señor, pero igual sé máis de bolsa que usted, non teniendo dinero. E claro, se ves un pouco o mundo tamén en tendencia internacional, pues, pasou o que pasou en Estados Unidos, e tamén vai marcar unha tendencia, é dicir, por iso eu creo que como non nos montemos un torrebaró, é dicir, como non vayamos todos, eu creo, para Caurel a montar ali unha comuna, non sei que. O de Estados Unidos é un aviso de que o que estamos falando vai ir a peor. É un adianto de que, non sei, pois no ciclo da historia da vida non pinta nada ben. Non pinta nada ben e tócanos vivilo. E bueno, antes de seguir con esta tendencia de tertulia, Sí, cambiemos. Sí, vamos cambiar, porque creo que xa conseguimos deprimir a xente bastante. Contemos algo bonito. Pero dentro desta magnífica reflexión que nunca sobra, sempre me gusta facelo, pois igual é máis fácil facelo con xente que teño confianza que non. Precisamente toda esta onda de depresión e de situación actual a que chegamos viña un pouco da man de que eu che preguntaba polo teu regreso e unha persoa que emigrou o que temos na cabeza que é máis fácil ir fora e vivir fora que despois regresar, que regresar está todo costa abaixo e maravilloso, e contabas precisamente pois eso de que para nada. O sea, que xa non é poquito, para nada. E bueno, eso hasta a situación actual que eu creo que agora xa estás como integrada, pero xa estás pois precisamente na onda das que non marchamos, que é muertos de asco todos aquí. No, a ver, agora xa teño moi claro, pasei ese tempo de frustración, de reaprender a vivir en Galicia, bueno, e de adaptarme. Porque realmente eu tampouco volvía ca intención de marcharme, non? Eu quería seguir vivindo polo mundo, pero tendo un lugar ao que volver sempre. Se pode ser a casa, pois mellor. Eso pásalle a toda a xente que coñezo que estivo ou está fora, chega un punto no que hai esa cousa, esa necesidade de necesito ter un lugar ao que volver. Ao que volver, por qué? Porque estás moito tempo tirada por aí.
sin a raíz. E a raíz quen Claro, che o tema da ancla. raíz. A raíz non é só o lugar, é a familia, Claro. é mamá. Claro. Son moitas cousas. Entonces, vivir lonxe, por exemplo, para min foi unha vivencia fundamental Chile, non sería a persona que son hoxe en día, pero chegou un momento de o pensamento facer daño, porque de repente pois ti ves que tu avoa se está facendo maior, de repente se enferma, ves que estás a un día completo, o sea, 17 horas de avión para chegar a Madrid e despois ainda ter que vir aquí, é Xa. complicado. Entón, complícase algo e ti non vas a chegar a tempo. Xa. Empezas a sumar esa cousa, esa outra, empezas a vir en visitas e cada vez ves máis maiores a teus pais, Sí. esas cousiñas. Entonces é como, bueno, eu quería salir polo mundo, quería crecer, quería abrir a cabeza, conocer outras cousas, non só o que vivín aquí, o que aprendín aquí. E xa o fixen. Podo seguir facendo, pero podo seguir facendo volvendo a un lugar. E aí é cando tomas a decisión. Hai xente que se termina botando raíz noutro lugar, que se foi a parte que a mí me dou medo. Eu cando vin os meus amigos de por aí, amigos de por el mundo, empezar a, claro, botaban parexa, e de seguido, pouco despois, viñan os miniños, e como esa persona tuvera un fillo con esa muller, ou esa muller un fillo con ese home, ou quen fora tuveran fillos, olvídate, xa non volvían, quedaban. Claro. Eu de repente vin que todo o meu entorno estaba botando raíz no lugar e dixen, é o momento de marchar, ras. Para enraizar en Galicia, outra vez, solo que é moi difícil porque ti pensas que vai a ser máis doado porque chegas e tes un lugar ao que chegar, chegas e tes amistades, e tes familiares, pero ti como persona xa cambiastes. E cando chegas a xente tamén cambiou. E de repente que os amigos non son da mesma maneira, No, nin se divierten da obviamente. mesma maneira, Sí. pero normal, porque Sí. todos cambiamos. Pero tamén eu me encontraba moi cambiada respecto a todo o mundo. Entonces era como, pues, non sei, foi difícil. Ahora xa estou nese punto, no punto no que estou contenta, estou feliz, vexo a problemática que hai de vivienda, desto máis do outro, pero bueno, busquei a miña maneira de vivir máis no presente que de cara a un futuro, e Sí. vives máis feliz. Ou Sí. sendo autónoma, penso no trimestre, así. Claro. Vivo de trimestre en É verdad, trimestre. eso, vivimos de trimestre en trimestre e tiro porque me toca. Aí está. Eu, precisamente, vale, si, ti estiveches en Santiago de Chile, pero gustaríame falar un pouco do teu, porque ti percorriches bastante mundo con cámara en man. Entón, como foi ese periplo? Porque, ademais, corríxeme se agora estou contando algo que non é, que é como un pouco tú buscabas como, de alguna maneira dicilo, pois un sustento estable Sí. de luns a venres, e despois en canto podías, ou cando che cadraba, ou cando podías, ou non sei como era, ías por aí coa cámara a sacar fotos, ou facías viaxes, ou tal. A ver, é que o tema está, para non liar moito todo, pero o tema está en que sempre camiñei entre dous mundos, que foi por un lado o mundo artístico, eu estaba estudiando fotografía, pero tiña que pagar os estudios. Entonces, bueno, había que buscar un traballiño, pois o típico, empezas hostelería, traballei nun videoclub, bueno, unha serie de cousas, pero... Ai, nun videoclub. Sí, traballei nun videoclub. Bueno, a miña época máis cinéfila do mundo, podías verlas todas gratis, entonces traballei nun E videoclub. ahora non te ves el 47, ando aquí. Joder, non teño tempo. Torre Baró. Non teño tempo. En ese momento, houve un momento aí, na miña xuventude, que montei un negocio e me foi moi ben. E foime moi ben. Entonces, cando andaba buscando así un traballiño, botei un currículum para traballar en clínicas dentales, que non ten nada que ver ca miña vida. Pero era para un puesto que dixen, bueno, pues mira, era un puesto comercial, e digo, a persona que me entrevistou gustoulle moito o negocio que eu había montado, considerou que eu podía ser moi boa en vendas, e aí me decideu formar pois, nunha marca que nese momento empezaba a nacer en España, que se
non a vamos Non se pode no, decir. no, porque non nos vai pagar. É verdade, os non ten oficiais. sirve para nada. Entonces, claro, pois aí me formaron A ver se nos van denunciar. Aí me formaron en odontoloxía. Eu falar ben deles, pero hoxe en día xa non tan ben. Aí me formaron en odontoloxía. Entonces aproveitei, eu traballaba en clínicas, estudaba fotografía en Vigo, e despois traballaba en clínicas en Madrid, especializábame en fotografía. E despois... E menos mal que a túa vida se torceu por aí. E foi por aí, porque ao final, claro, cando ti estás como nun mundo artístico, hai por aí un traballo que solemos decir o traballo alimenticio, ¿no? Que é o que paga ao final pois a renda e todas as cousas. Eu traballaba pois na mañán, pola mañán estaba nun estudio en Madrid, facíamos fotografía pois típica de moda, Penélope Cruz, esas cousiñas, moda, os do Real Madrid, esas O mellor é que non o dicimos de coña. No, eran non tal chegaches cual. a facer unha... Eran tal cual, eu estaba aí de segunda. Pero da igual. Nos estudios Harley Davidson de Madrid, que nese Aguantando do flash. E aí, pois, un día viñan uns, outro día viñan outros, eu estaba de segunda, e houve un día que veu que foi a portada de cando foi Penélope Cruz con Javier Bardem, que salieron como parexa. É que cuidado os momentos importantes da historia nos que estivo presente Lidia, Pero viña moita xente, quero decir, da moda e do mundo do cine, do mundo de... Viña moita xente. Entonces aí sí, estaba traballando nese mundo, pero eu intentei aunar, esa era a miña intención, a fotografía ca miña forma de ser pro natureza. Entonces intentei especializarme e quería traballar nese de fotoreporteira. Sí. E fun camiñando nesa línea. Entonces aí empecé, foi cando empecé a ir pois a Kenia, a Tanzania, a diferentes sitios donde todavía podías facer fotografía de natureza en esencia, sin recrear nada, sino que existía. Así por decir os máis destacados, o sea, por que lugares estiveches? No, eu claro, destacaría sobre todo a min o que me impactou moito foron os primeiros viaxes a Kenia, pero porque claro, si che gusta a natureza e ves do mundo, e ves do antigo continente como é Europa, que levamos pisando asfalto tantos anos, olvidámonos de como era o mundo, e de repente baixas do avión, hai unha cidade, pero aos 10 minutos de ir no coche empezas a ver como realmente era o mundo antes. E tes diante, ese foi un momento moi impresionante para min, aí chorei de felicidade, porque de repente tes diante centos de ñus, de cebras, 2 jirafas, pero todo isto diante, así, como se miraras pa as leiras, pa as leiras e as viras cheas de animais. Ves a conexión e aí empezas a ir o pensamento de europeo, homo sapiens europeo dono do mundo. Tan ridículo ese pensamento. É tan ridículo pensar que somos os donos do mundo. E se estamos arriba da pirámide, eu doulle a volta a ese pensamento, se estamos enriba da pirámide é para coidar o resto da biodiversidade que hai no mundo, non para espoliala, pisala, cortala, reventala, matala. E as leiras de eucaliptos. Aí está, non é para eso, non estamos arriba da pirámide para eso, ese é o meu pensamento. Pero é que aí o ves tan en conexión que non cho ten que decir ninguén. Xa. Como que che fala o universo. Igual tiñamos que organizar excursións a Kenia, así, con xente. Bueno, xa as fan, pero non para ir cazar elefantes, Exacto. E romper caderas despois. Que pasa que todo eso xa se está prostituindo tanto. Bueno, É que claro, ti vas cunha clave, é unha visión, e a xente que vai normalmente a Kenia van para ir de safari a ver os animales como se fuera un zoo, pero un pouco de outra maneira, sabes? Sí. Entonces, que máis dá ir a Kenia que darte... Empezas a ver cosas así, non sei, claro, Europa recorrina toda, pero que unha vez que, quero dicir, a Europa é toda igual. Empezas a mirar, e ademais agora como os centros xa son todos iguales, que todos os negocios son os mismos, e todo está perdendo, a súa esencia de cultura se está perdendo en todos os lados. A min sóbrame, como Europa en xeral me sobra, pero África é a maravilla do mundo, e ainda o ano pasado fun a Cabo Verde. É verdad. Que maravilla. É que non quero falar desto contigo porque me das asco. Que maravilla Cabo Verde, que xente feliz. Eu quería ir a Cabo Verde, que xente feliz. Que jova. Bueno, a ver,
A ver, Son felices. son feliz, pero tamén hai cousas. A ver, pero vouche dicir unha Bueno. cousa. Por exemplo, mira, ves ese cadro que tes aí detrás túa? Mira, ese foi un momento... Describamos o cadro, porque isto é audio, non é visual. Tes razón. A ver, faime unha descripción. No, dime ti que estás vendo aí. No, dime ti. He vixo aquí un señor saltando. Mira, bueno, ese é un grupo de masais, eso foi unha decisión, mira, eso é cando hai ausencia de medo. Ese foi o primeiro viaxe que tuve a Kenia. Como eu non quería sentirme dentro dun parque temático para nada, quería conocer aos masais, pero non quería que ninguén me levara a conocer aos masais. Entonces, O bueno, primeiro que che din que cando viaxes polo mundo, sabes? Haces tú así, ten cuidado co outro, ela, por yo, no. é que eso rompía con todo. Entonces, bueno, algo que me gustou moitísimo, que aprendín ali, pois é que no Masai Mara, vale? Eles como tribu alugan, pois de repente queren vir hoteles, e se queren montar dentro do Masai Mara, non podes montar un hotel al uso, montas un lodge, que é destos que ti pos de todo, como os chiringos aquí Sí. no verán. Pos os chiringos todos no verán e de repente en setembro todo desapareceu e non hai nada aí. Vale, pois en Masai Mara poden montar eses hoteles, pero nunca en propiedad. E teñen que contratar a personas masais para traballar neles. Vale? Unha medida tan boa, sabes? É como, podes vir aquí, sí, pero nunca vas a poder quedar en propiedad. E a xente que vas a contratar e a poñer a traballar aquí é xente do lugar. Entonces, claro, pues ao final conoces a xente, empezo a falar con uns, a falar con outros, falo con todo o mundo, falando todos no noso inglés chapurreiro, eles foron colonia británica, eu falo fatal o inglés, pero da igual, aí nos entendemos. Eu o que noto co tema do inglés, non? Que sempre hai que mal falamos inglés nos que canto, Eu entendíme pero sempre. xusto se dá a casualidade que certas zonas nas que se fala un inglés que é un pouco daquela maneira, tal, ou que escapa do inglés estándar, resulta que igual os que non pasaríamos certos filtros aquí, ao final podes manter conversas. Tiñamos conversas entre, bueno, gestos e palabritas de maravilla. Bueno, aí me entendín con un deles de maravilla que lle pedín por favor, e lle preguntei onde vivía, como iba a traballar e como viña, e un día e outro, ao final generoume confianza e preguntei se podía ir con el á súa manllata, porque eso chamase manllata. Non sei se había que andar ou non recordo ben, pero era que había que ir andando 3 ou 4 horas pola sabana. Ostra, e fuches? E fun. Guau. Eu só me acerquei á recepción do lodge e lle dixen que me iba a ir con el a súa casa, que se non volvía. a súa tribu, que se non volvía Que chamaran a familia. Pois claro, é que eu me iba con el. Que deixaches unha carta de despedida debaixo da almohada. E que eu me iba con el. E aí me fun, iba el solo, e ainda recordo, hai fotos, quero dicir, ele levaba o seu taparrabos este azul, bonito, precioso, ese color azul precioso, non é ese exactamente, pero el levaba pois a súa espada, non sei, non é unha espada, como se ve, un machete, era un machete, sí. Era un machete largo. E aí me fun con el, cheguei aí, e claro, o que non sabía eu é que non podía entrar directamente. O sea, aí estuve, non sei, pois outras 4 horas fora. E o que saliron foron todos os homes, que son os que ves no cuadro, que todos viñan a curiosear, a conocerme, a ver, o que lle entendín ao jefe da tribu, manteño hasta o día de hoxe, porque ademais me parece moi bonito, pero o que lle entendín ao jefe da tribu era que eu non iba a poder pasar adentro hasta que el non vira que eu era unha persona de bo corazón. E aí estuve a cantar... Se fixéramos así cos turistas antes de deixalos entrar aquí. Tal cual, me poñía aí na ponte... Aquí na ponte cos madrileños. Como non veñas de bo rollo a mi, hijo de volta. Pois así, pois algo tan natural. Conoceronme, cantamos, bailamos e todo, hasta que puden entrar. E como captaches aquí saltando? Pois porque estaba bailando, e puxenme diante del, e ese é un momento onde está moi mítico, Pero dando estaba saltos. bailando como para recibirte ou No. deuselle por bailar? Porque Aí xa tiña sesión de baile. No, aí estaban dando saltos, porque os Guau. masais, e ademais ese, bueno, estaba intentando pretenderme. Oulle, ves, é que si aprendéramos un pouco destes Entonces, cortejos. Ese era o que máis saltaba, entonces como o que máis saltaba, máis dereito tiña, entonces bueno, ao final, pois eso foi unha experiencia super bonita. Eu entrei, estuve cas mulleres, cos miniños, estuve dentro das casetas, e viví unha experiencia real.
de verdad, pasei o día inteiro con eles, pola noite acompañáronme, e foi maravilloso. Ese momento cambiou a miña vida. Ese momento volvín, deixei de ser materialista, deixei de comprar roupa a mansalva. A ver, vimos de queixarnos unha hora da vivienda. Pero eu penso que en algún momento Pero igual imos ter que ir pa unha tribu vivir, eu aí conectei ca vida de verdad. Deberíamos crear a nosa propia tribu, tío, dijo yo. Tal cual. E eso foi unha maravilla. A partir de aí, pois, o único que quería era conocer mundo. O sea, vámonos aquí, vámonos alá, un lado ou outro. Bueno, non sei, eu que sei que decirche. Bolivia é unha cousa que te rebenta a cabeza. Sí, lembraste antes da pandemia que dicíamos Bolivia 2020, unha cousa así. Eu quería levarche a Bolivia, que Bolivia non sei, eu quedei... Hai que retomar os planes de Bolivia. Buah, Salar de Uyuni é outra cousa increíble. É que é increíble. Baixar, non sei, despois abaixo, quero decir, cando vas ao puntiño Punta Arenas, a punta de abaixo de todo de Argentina, de Chile, hai abaixo Torres del Paine, que lle chaman como a octava maravilla del mundo. Ese foi un viaxe increíble, de 10 días por montañas, eu sola, por glaciares de xeo. Soa. Sí, solo co equipo de fotografía, e non podías levar máis roupa que a posta para cambiarte de interior, e tiñas que levar de refuxio en refuxio. Eu xa había avisado con antelación e tiñame paquetiños de comida. Buah, que fuerte. Bueno, quero dicir, ti aí resbalas, caes e aí te mataste, quero dicir, aí hai pumas, hai de todo, e botas calquer cousa. Eso, non sei, son experiencias tan trascendentales que non podo comparar, por máis increíble que sea ir a Nueva York. É incomparable con poñerte diante do glaciar Perito Moreno en absoluto silencio e que só sintas o crujir interno do glaciar partindo. Buah, é que iso... O sea, só escoitando a ti describilo, xa... O sea, que collas un barco e baixes nunha illa, esa illa este chea de pingüinos que che persiguen, e que, non sei, sabes, o sea, é que vayas yendo nun barco e polo lado vayan morsas e delfíns e orcas e... Non sei, esa conexión co mundo natural, que sinto que Europa está moi desconectada, moi. Creo, de verdad, que temos que volver a camiñar hacia a orixe. E volver a entender que somos un componente de un todo chamado natureza. Complicamos tanto a vida ao ser humano. Sí. Complica tanto, é moito máis doada, é moito máis fácil de vivir. Pero mira, cando entra todo a depender da roda do diñeiro... É que aí está o problema. Porque eu por un momento pensaba, jova, que era... Non, que igual unha das grandes descompensacións era o tema do tempo. Teño a sensación de que antes da pandemia vivíamos moi deprisa cada vez máis priorizando sempre pois igual todo o que tiñamos que facer antes do noso tempo, é dicir, si ti normalmente paras de currar ás 7 ou ás 8, dá igual, ou a hora que sexa, sabes? É dicir, tes o teu horario de tal a tal, e adoitas, pois eu que sei, ir ao xinasio, coidarte un pouco, ter un momento de coidome tal. Antes había máis a esa mentalidade de pois estás enferma, vas igual, pois si tal, non vas, o sea, unha cousa que digas, pois esta semana non fixen exercicio ou non fixen pois, o que adoites facer. Eu que sei, meditación, o que ti teñas para ti, para cuidarte, para o teu corpo, para as túas historias. Era todo, o primeiro cumplir con todo o que está aí fora e despois tal. E noto que a xente cambiou moito de chip agora que é como rollo de vou priorizar, é dicir, non quero renunciar a certas cousas, é dicir, teño que facer isto, obviamente vou non facer, pero esta semana non fun ao xinasio porque houve agobio, ok, pero que ben vou ir porque o meu corpo necesita, ou necesito facer meditación, yoga, o que fagas, dá igual, vale, bien. Mais ou menos aí notei un certo cambio, pero a roda dos cartos, o sea, que cada vez isto vai a peor, sabes? A roda do hámster e do carto, de que ao final sinto que estamos máis metidos aí e agora co que se está convertindo todo o tema
do cuadrado perfeito, o sea, do teléfono, de todas estas cousas que ainda, queiras que non, parece que non ten que ver cos cartos, pero sí que é o cambio que está implantando nas nosas vidas, o tema tecnolóxico, redes, etcétera, etcétera, queiras que non tamén influe moito en cara onde vai a humanidade, sabes? Bueno, ti xa me conoces, eu ese tema... Si, eres das poucas persoas no meu círculo que... É máis, mira o que Que acabo, mira o que acabo de poñer aí. Penso que hai aí, un teléfono fijo. Pensaba que era un adorno. Non é un adorno, moderno. recuperei o teléfono fijo. Por si non te enteras do móvil, É basicamente. que, mira, eu teñolle... Xa non fui unha persona que cando apareceu WhatsApp eu xa non me quería descargar WhatsApp. Vime obligada pola sociedade, aguantei non sei se 2 anos con esa movida, xeneroume moitísima ansiedade, abusábase tamén moito no traballo no que estaba nese momento de cousas por WhatsApp, e eu dixen, pero en que nos estamos convertindo, isto que é? Sí. E claro, se eres un pouco observadora, eu nese momento xa observaba, vivía en Madrid, eu observaba a xente dese momento que te sentas en Gran Vía, que é moi guai sentarse aí en Gran Vía, onde están estos dous, os non sei se vistes algunha vez, hai como dous rockeros que levan toda a vida aí sentados en Gran Vía. Eu é que vou tanto por Gran Vía que... Aí hai dous que son mitiquísimos, dous rockeros setenteros, mitiquísimos. Eu sentábame moito aí, chamábame moito a atención ver xa a xente sentada en bancos, todo o mundo mirando hacia baixo. Sí. Todo o mundo mirando para o teléfono. Chamáballe androides nese momento. Mira os androides, todos. Nalgún momento da vida me vin a mí mesma sendo androide. E dixen, hostias, convertíme no que non quería. E a partir de aí empecé a poñer frenos. Eu puxen moitísimos frenos. O sea, eu salíme de WhatsApp, aplicacións teñen moi pouquiñas, rede social tuve que facer unha secundaria por cuestión de traballo, pero bueno, a mí encontradesme nunha, todo o mundo sabedes, nesa unha, e acabouse. Porque cada vez haberá outra máis, e logo outra máis, e logo outra máis, xenera... É que ese tamén é un dos grandes problemas, sabes? Que non é diste, hai esta e esta, mellor ou peor. Non, é que agora hai 50... pecha unha e abre outra. E abre outra, de repente outra que aparece por aí, ti ves esa ideología que ten ese tu fillo e diste, mi madre. E o peor, eu, por exemplo, estou nun momento no que, e falo en global, porque non falo só de MJ, que eu fago máis cousas e traballo con outras xentes. Ti traballas moito nas redes. Claro, eu sinto que chega un punto no que teño que estar en todo e non sei se podo fuxir. De feito, é que quería marchar de Twitter, pero por desgraza vexo que, por exemplo, mesmamente, imagina, anuncio un novo capítulo do podcast, pois hai xente que escoita o podcast que se entera por Twitter de cando, sabes? Entón eu digo, é que... Pero ainda así penso, digo, eu o nivel de tempo que o sea, xa non falo de estar aí consumindo, falo de decir, vou publicar nas redes, tal. Crear, publicar, subir, quita moitísimo tempo. Moitísimo tempo, o sea, para ser unha unidade de persoa solita, sabes? Tal, quítame tanto tempo para... Pero ao mesmo tempo dis, porque o que sería guai dicir, só uso estas redes, só publico aquí, sabes? Pero non, é que é, entón, non sei, é incluso para a xente, é dicir, para min as redes era un mundo moi guai, houve un cambio, claro, houve un cambio grande. No inicio dos tempos era moi guai, porque realmente era o que o seu nome indica, redes sociais. Redes sociais. E era unha ferramenta de comunicación moi guai. E agora xa non é unha ferramenta de comunicación. Porque desde o mesmo momento que creamos algo e sabemos que lle podemos sacar rendimento económico, cambia todo. Pero as redes, mira, no momento non é sorpresa, no momento, é dicir, claro, xa se vía, porque cando a xente protestaba por cousas, non, certos cambios que se deron nas redes, ou cando se publica, non, é que eu que sei, Google utiliza os teus datos para non sei que, o Meta utiliza os teus datos, e a xente, ai, que escándalo. Bueno, e é rollo de, dende cando algo gratuito que costa moitos cartos, porque as redes non é algo que este flotando no aire. Eso hai que mantelo. E máis, a mí xa me parece, sabes, que va tarde, porque eu xa levo dicindo como 10 anos, ahora xa estamos todos aquí neste jaliñeiro, moi ben, agora van a empezar a cobrar. Porque xa se vía. E non chegamos, pero xa chegamos, porque xa tes a opción. Sí que é verdad, e aí foron moi intelixentes, porque sí que é certo que si ti
accedes a esos plus, pois obviamente tes tes plus tamén. Claro. Entón, que eu incluso, pois mira, hasta que punto, outro día estive mirando non polo, a min ter o check, faloche de Instagram, non? Sí. Ter o check non me quita o sono, sabes? O sea, hai moitos artistas que sigo que teñen moitos seguidores e son incontestables que non teñen o check, sabes? Non sei se cando pasas de X seguidores xa cho dan automáticamente ou non, descoñezo, pero non o sei. Tampouco sei. O caso é, eu estiven botando un vistazo ao tema do check por ver, máis alá de ter o check ou non telo, si ti pagas isto, que vantaxes che dá? Pois sabes? Hasta que punto? Porque se ti me dis, se ti pagas isto ao mes, garantízaste que o que ti publicas vai ter un alcance máis real cara a xente que che sigue. É dicir, se eu publico o cartaz dun concerto con esa información, dasme esa garantía. Entón, é como que chopón, pero tamén poncho así de forma un pouco de... Probablemente, sí, como rollo de... O sea, que me estás dicindo, estamos nas mismas. Entón, chega un rollo que eu non falo de... É dicir, porque tamén hai xente que vive un pouco nos mundos de yuppie, que dase co rollo de no, es que te siguen 4, sí, cariño, síguenme 4 en Instagram, pero síguenme 4 en Instagram, outros 4 ali, outros 4 alá, curiosamente a xente ao final sabe, é dicir, saben do teu traballo. Entón, quero dicir, se és máis famosa ou menos famosa, algo ben estarei facendo porque a xente sabe que estás e sabe que estás, que faz e esas cousas. Pero sí que a min, e falo como comunicador, o sea, non falo das redes como de a ver se teño máis seguidores para ser máis guai, falo como ferramenta de traballo. Ferramenta de traballo. E ferramenta de comunicación. Eu, persoalmente, eu chego a un punto no que estou estirando un pouco o chicle, pero quero xa cuestionarme cousas, porque vou bloquear, porque, é dicir, ao final son 50 redes, non sabes ben por... Sabes, é dicir, disti, chega un punto que disti, non sei onde focalizar, sabes? É que chegado ese momento terías que vai a chegar un momento que ou bloqueas, reventas de ansiedade, ou tes un equipo específico de xente traballando para eso. Sí, a ver quen mantén eso. Claro, pero ao final, cando eres yo me lo guiso, yo me lo como, sí. É moi complicado, é super complicado. É que ao final, Lidia, é o de sempre, porque ca aparición inicial das redes democratizou a nivel, por exemplo, musical e noutras artes, democratizou un pouco o rollo, é dicir, pois eu empezaba compartindo as miñas cancións no Bandcamp, non tiña nin idea como un artista podía chegar a Spotify, o sea, fon cousas que fun descubrindo ao longo do tempo. Iso compartío en Facebook, o sea, era como unha cadea que máis ou menos tiña un sentido, non? E era unha única rede social. Era unha única rede social, eu a partir de aí empecé a aprender os bancos de imaxenes, aí apareceu ese sector que de repente a mí me permiteu marcharme de Madrid e andar polo mundo traballando en bancos de imaxes. É que antes non era só unha rede social, é dicir, antes era un rollo máis práctico, non era o que se convertiu ahora, para min as redes sociais ahora é máis un rollo de centrado no eu, que a ver, que eu no meu caso é un pouco complicado comunicarme ca xente que non sexa dende o eu cando estou falando como solista en primeira persona. Claro. Entón non é dicir, eu veñome querida da casa, non, é dicir, se ti me non me quero, non che quero, eu direi, pois que pena, pero non pasa nada porque teño que a me queira. Non vou chorar porque non me queiras ti, o sea, non me sigues. Un besito para ti, cariño. Que tengas buena noche, sabes? Pero o que me refiro é que o que antes era unha democratización, é dicir, que che permitía, non sendo ninguén, chegar a xente, comunicarte ca xente, porque que a xente sepa que tes un concierto. Porque ademais ti lle salías a todo mundo, quero decir. É que ese é o rollo. Porque o rollo era red social. Ti podes e agora creer... te comes 10 anuncios de cada 10 anuncios igual ves algo de alguén conocido. Sí, é unha estás nun scroll infinito e non vestes a ninguén, nin sabes de ninguén. Eu sendo tan consciente como son de todo, é que de verdad que me sorprendo a min mesma, casi como eu que se fora unha cuestión de drogas, digo en serio que de repente eu entro un momento, va a haber 2 notificacións que teño no Instagram,
E de repente perdín uns minutos valiosos de que vin un vídeo hoxe que vin un un vídeo sin exemplo. querer velo. No, é que hoxe entro para ver 4 cousas e de repente digo, canto tempo pasou? Porque me aparece primeiro o vídeo dun gato Xa, típicos. dándolle un grifo para beber. Eu quedo máis a iso, eu como non vou ver Eso é iso? terrible, como che será un gatito, E que o tía. peor é que eso está é que non é ao azar. Son vídeos estúpidos, Sí, pero sí, que é peor, que é peor das drogas, Sí, tía. sí. E eu son unha persona consciente e que estou ao outro lado. E que no fai sabe tamén que ti vas a E eu enganchar. digo, pero tío, sabes, é como o tema, casi é o tema das estafas, sabes, que xa sabes que te están chamando para estafarte. Pero ás veces, aínda sospeitas un pouco de será unha estafa ou non será, pois cando incluso eu que entro nas redes de forma consciente. E que traballas nas redes, que sabes como se move, que sabes a manipulación psicológica, e sabes que eu tamén non sei. O sea, é que a maioría das persoas que traballamos en temas audiovisuales, de comunicación, de xornalismo, de alguma maneira, marketing, publicidade, bueno, pois ti sabes estrategias e cousiñas e terminas caendo nas propias estrategias. Eu termino caendo en estrategias que preparo para outros clientes. Entonces é como moi complicado, pero bueno, é un mundo que eu intento ordenalo. E de feito, xa che digo, no teléfono non hai nada, xestiono eso desde o ordenador, póñome horas, eu polas mañás de 10 a 11 contesto todo o que hai que contestar, miro as cousas e despois pecho a historia, porque se non a pecho é que estás entrando cada 2 por 3. É que xusto era o que falaba eu no episodio anterior con Baia, ela dicía que tiña limitacións. Eu durante un tempo tamén usaba como triquiñuelas para poder traballar nas redes sen ter que entrar directamente nas redes. Pero complícame moito o traballo. Mirade, acabamos de facer unha pausa fundamental porque casi se nos morre aquí Lidia dun ataque de tos. Foi moi gracioso porque todo o que estábamos falando eu que fixen entrar no Instagram. Fíjate. A ver se tengo alguna notificación. E xusto acabo de dar cunha publicación da Capicúa, da rapeira que eu tanto admiro. E xusto dixen, boa Lidia, xusto acabamos de falar todo isto e a Capicúa fixo como unha reflexión sobre o tema das redes, un pouco comentando todo o que acabamos de comentar xa. E dando, o sea, ela di que ten a sensación de que é verdad, publicas aquí, publicas alá e non tes ni siquiera a garantía de estarte dirixindo a xente que realmente lle interesa. Entón, o que ela acaba de anunciar, que eu pensaba que iba a dicir que se ia pirar das redes, aínda que entendo que non, pero o que di é como eu quero dirixirme a vós para dicirvos o que eu estou facendo e non teño a garantía nin quero estar nas mans deste señor con apellidos que estaba ali lamendo o cu en Estados Unidos, todos ali, pero todos sabemos quen é, bueno, os donos destas cousas. Criei unha newsletter que vos convido a que vos suscribades, vale? Alén de facerlle publicidade a Capicúa, que nunca está de máis, eu tamén creei unha newsletter aí atrás porque empecé a descubrir que moita xente que me sigue e que ven aos meus concertos non ten, pero nin redes, nin redes, nin moitas cousas máis. O sea, non ten nin smartphone, sabes? É dicir, é hora de empezar a caer desta burra tamén, porque hai xente que pensa que estar en Instagram e tener moitos seguidores é el único camino vital. Señores, o mundo está aí fora. Claro. Eu para nada o vexo así, quero dicir, é unha ferramenta máis, pero é unha ferramenta máis. O sea, non é a que che vai a traer todo. Ademais, ti non a manexas, non a dominas ti, dominancha. Entonces... por eso, eu creo que, por exemplo, tanto... O sea, si realmente che mola moito un artista e realmente dis, non quero perder os concertos desta persona e tal, alén de que podes entrar na web, aínda que unha persona como a min a veces actualiza a tarde, a opción da newsletter que na teña, eu, por exemplo, teño... Ti tela? Eu non teño. Vale, pero eu teño para promocionar. Aí está, pero personas que si facedes cousas que me interesan, sí,
moitas veces eu non acudo ás vosas redes sociales a buscar as cousas. Cando estamos falando Onde de... as buscas, por exemplo? Pois, por exemplo, se estamos falando de música, tendo a ir a buscar, se teñen páxina web, vou a páxina web, a ver onde van a publicar X concertos, a ver a cal vou. Esta pregunta fajocha como artista, como amiga e como encuesta de satisfacción cara a renovación da miña web, sabes? Porque é algo no que estou traballando, de feito eu estou empezando a traballar na renovación da web co objetivo de que a miña web sexa como o meu punto principal, que ora non é. Entendes? Ese punto, na fotografía, de feito, eu voulle dar a volta. Desistín de facer unha web a nivel personal, eu, Lidia, como fotógrafa, sí que hai unha empresa en Cutapercha que sí ten unha páxina... É verdad, podemos falar... que sí ten a páxina web, porque a consideraba super importante. E eu decía, bueno, eu para min, pois como tamén facía moitísima fotografía do mundo, bueno, pois nesas publicacións, neses bancos de imágenes, podía remitir a xente a ver a diferentes sitios, pois non a fixen. Pero ahora sí que estou no pensamento que lle vou a dar a volta. Vou a dar a volta e vou facer unha web moi ben traballada. De portfolio. De portfolio, que ti podas entrar por seccións, dependendo as temáticas, e podas entrar a todo Estamos eso. na mesma, Lidia? Sí, é que a persona entre, navega, este o tempo que queira, non que eu lle teña que aparecer. E que ademais, eu por exemplo, vexo a web, creo que a web é interesante, a web sempre vai estar aí. Sempre vai estar. E só unha cousa, porque imos ter que dar a despedida, pero... igual máis adiante facemos unha parte 2 porque le viche polos cerros de Úbeda, enganchamos coa vivienda e tal. Bueno, se hai xente que unha vez unha persona díxome queixaste moito. Dixo que queixaste unha moito. persona, eu dixen, mira, é para que estou nesta vida, para queixarme. Porque abres aquí un espacio onde podemos falar. Que eso tamén mo dicía Uxía Pedreira. Que che vou a decir, eu, por exemplo, boto moito de menos esas épocas, ou polo menos eu vivina, esa época onde te vas a estudiar fora ou unha casa ou onde sea, no? Pero é un momento onde podes filosofar. Sí. Quero decir, ese momento de sentarte nunha mesa e filosofar que non tes que levar a razón nin ti nin ninguén, sabes, decir, vamos a falar sobre este mechero. Sí, e eu tamén parte fixen este podcast que igual hai xente que filosofo máis, hai outra xente que igual colle máis un pouco forma de entrevista. É dicir, pero non, o obxectivo meu non é unha entrevista de ai, que tal a tua última exposición tal, que podería ser tamén, sabes? É dicir, pero non... sería un bo tema. Sí, pero é dicir, eu para iso, pois igual faría como, é dicir, faría como cousas diferentes, porque unha entrevista é máis un que eu veño aquí a facerche preguntas tal. Eu, o sea, ao final é un podcast que fago por amor á arte, que incluso perdo cartos facendo, o sea, é digamos que é unha inversión, pero porque me produce placer. Facer isto. E tamén é un portfolio, non? Como a outro calquera. O teu podcast é a miña exposición. Claro, o meu podcast tamén non pretendo con isto dicir, mira como son de comunicadora, porque tamén non me estou, é dicir, non me estou expoñendo tan como comunicadora, sino como conversadora ante a outra persoa. É dicir, cando por momentos falo de min, é porque non é unha entrevista, estou falando tamén contigo. Bueno, en fin, este podcast para min ten o obxectivo de que eu quería facer algo que eu atopaba noutros podcasts que en certos momentos me viñeron moi ben e me acompañaron moito. E eu vou un pouco vendo con quen me sento, precisamente porque en vos atopo eso, o sea, a miña intuición da que cada vez me fío máis, aínda que ás veces se poida equivocar, pero cada vez me fío máis a cegas dela. Fíjate. Pero é eso, que é como que sei en ti o que vou atopar, aínda que tamén sei que quedaron moitas cosas no tinteiro, que tal. Despois habrá xente que chega ao final, xente que non, pero eu sei que hai xente que nos escoita sempre e que somos unha compañía, sexa pois mentres están poñendo en orde a casa, mentres, é dicir, iso para mí é unha satisfacción. É para iso que a min me motiva a facer isto e das poucas cousas que me dan alegría dentro do panorama. Vou dicir así por non tal. Entón, só que che quería preguntar unha cousa, que por se queres dicir algunha cousa sobre Gutapercha, que é o que é e que está aí. No, Gutapercha, pois mira, Gutapercha é un emprendemento precisamente para facer
vou non decir así, para facer rentable un negocio Que non é rentable. que é difícil, non é que non sea rentable, pero que é moi complicado. Empezou como mundo audiovisual no sector odontolóxico, e aí é onde ten un pouco de sentido que vos contaba antes do traballo alimenticio, no? De haber traballado en clínicas dentales, pero realmente formándome como en imaxen, en fotografía, e co paso do tempo vendo as necesidades que podía haber no mundo odontolóxico a nivel de audiovisual, pero despois tamén complementando con formación, con asesoramento, e iso foi unha vía para poder quedarme en Galicia. Para poder quedarme en Galicia, montar un negocio, que ese negocio prosperara, e de aí naceu Guta Percha. Toda a xente da odontoloxía que nos está escoitando, que son moitísimas, sabedes que tedes Guta Percha, como é a web? Gutapercha.com. Aí podedes saber máis, pero a min parece é moi interesante porque eu compartín ese camiño un pouco a túa par, non? De ver de como chegaches ata aí, que non foi complicado, de intentar descubrir o que quero, como darlle forma, aí está, etcétera, e despois que ter a paciencia porque as cousas non funcionan no minuto cero. E vamos, eu alégrome moito do momento no que estás e espero que así siga, ao mesmo tempo que espero que sigas conectando ca outra parte, que aínda agora non imos entrar en detalles porque quedará para parte 2, pero xa me estiveches contando, xa estiveches por aí de aventuras ca cámara por aí, son cousas que eu me alegro moito. Por certo, igual deberías facerme unhas fotos. igual hai que renovar, porque eu estou che vendo esa foto de perfil. Igual vamos a comentar aquí a audiencia que igual, Lidia, necesito renovar un pouco un par de fotos, porque se unha quere xa ir sacando un novo disco, ten que ir pensando nestas cousas. Temos que pensar en algo creativo, algo chulo. Sí, igual deberías citar libre a xenda cando faga o videoclip de esa canción moi concreta, deberías vir, e non sei se ca cámara ou si para salir no videoclip. Fíjate lo que te digo. Acepto as dúas cousas, que a mí tamén faranduleo tamén me gusta. Aquí, bueno, ata aquí, porque se chegastes ata aquí xa bastante chegastes, só vos imos dicir nada. Se vos gustou a conversa con Lidia, queredes máis, mandade un SMS ao 5543 dicindo "Más Lidia, por favor". Unha segunda parte. Sabes que é mellor que xa teña feito algunha vez cheganme privados en Instagram dicindo que dis? Ao 5543, saben? Que temos unha audiencia maravillosa. No, eu tenche que decir unha cousa, aproveitando que me deixas aquí un micro, eu tamén che quero dar as gracias a ti, porque dentro das personiñas cas que conectei ao volver de Galicia, alégrome moito de haberche conocido a ti. Que bonito. Podo poñer unha música de fondo para que sexa máis. No, pero en serio que cho digo, porque conocín cousas, conocémonos nun proxecto as dúas. É verdad. É un proxecto que me vinculou moitísimo outra vez con Galicia, que me fixo poñerme moi seria aprendendo o galego dunha maneira que non nos sabía falar antes desa maneira, así como aprender o galego normativo, non nos sabía o normativo. E metíme nese proxecto e caestesme super ben, e ademais nese momento eu admireiche un montón, porque non é tan doado ver mulleres que leven adiante un proxecto con tanta garra, facendo tantas cousas. A máis a mí parecíanme cousas moi ben feitas, moi creativas, e digo, hostia, esta chavala, sabes, era como con tanto cariño fai todo isto e tal, e digo, jo, o sea, é como que che vía super pro. E me encantabas. E no momento no que eu estaba empezando, como que xa non estaba vinculada con Galicia, entonces non sabía moi ben como empezar aquí, os meus contactos estaban noutros lugares, non aquí, e axudastesme moitísimo, moito máis do que crees, moito máis do que crees. Pois eu alégrome, o sea, digo de verdade, é dicir, isto xa falamos moitas veces, é un rollo mutuo, sabes, é dicir, do mellor que me pasou foi atoparche no camiño, alén de que contigo teño conversas moi interesantes, axudachesme e axudasme sempre moitísimo, o sea, eres casi unha irmá máis para min, sabes, o sea, xa eres da familia.
aínda que non tes por que dicilo aquí a micro aberto, Pero quixen decilo. agradezo porque, mira, isto que me acabas de decir dende a túa perspectiva, eso que viches en min, se cadra era porque viñas con ollos da que ven de fora, porque donde eu atopo esa visión é, por exemplo, cando aquí tamén con algunha xente, pero a última vez que me dixeron algo así, como que me dixeches ti, foi cando estive en Portugal hai pouco. Por desgracia caemos moito neste rollo de que parece que se o teño ao lado és un pouco peor, sabes? Non eres tan obxectivo, quizás. Non o sei, e eu agradezo no sentido de que, mira, nadie é perfecto, todos temos máis, temos menos, pero nun mundo e nunha etapa na que eu estive pasando de ter que aguantar carros e carretas, agradécese que dijas isto dende unha perspectiva da persona que ten coñecemento de causa, porque neste mundillo da faranduleo é moi fácil falar da xente sin coñecer a xente. Bueno, sí. E mando recado, aquí ya quen quera que se debe por aludido. Un besito. Entón, bueno, eu teño esa fe, tía, de que ao final a xente así como con eles, non? Que se puñan aí na entrada do para ver do si eras... poblado e só che deixaban entrar se viñan que tiñas bo corazón. Aí está. Pois eu son un pouco así. É dicir, só deixo entrar a xente que vexo que ten bo corazón e tampouco teño interese en entrar nos poblados alleos de xente que non teña bo corazón nin boas intencións, tanto no mundo das artes como en xeral. En xeral. Sóbrame todo. Aí está, en xeral. É mellor convencer a 5 persoas que sabes que te van sumar e que vas crear un clima guai que convencer a masas que vas ter que vender a alma ao demo para sostelas. Que ti non lle podes convencer aos señores dos eucaliptos, que non lle podes convencer aos señores dos eucaliptos. Pero ao final creo que hasta lle caín ben ao señor dos eucaliptos. Señor dos eucaliptos, un saúdo grande. Recuperemos o bosque autóctono, hombre. Nada. Moitos abrazos para todos e al trinón. Al trinón, aí estamos. Por sentido común. Lidia, nada. Gracias. Moitísimas gracias a ti. Vémonos na seguinte. No capítulo 2. Chao. Chao. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.